Unha das nosas premisas dentro do Concello, dentro da Concellería de Igualdade, era de alguna maneira facer unha alianza entre ese activismo feminista, entre ese activismo de rúa e o feminismo institucional. Desta maneira o que fixemos foi unha campaña moi visual, unha campaña primeiro con esta lanzamento de lona de hoxe no Concello na Praza de España e despois con unha serie de círculos con frases que estamos acostumbrados ademais a gritar, a berrar nestas concentracións, nestas manifestacións. Basta xa, hai que dicilo con forza. Non queremos facer máis minutos de silencio cada vez que unha muller é asesinada polo simple feito de ser muller. Non queremos... Pero ademais é que hai outra frase que entronca directamente con este lema que é o que o silencio mata, ese silencio de mulleres maltratadas na casa polas súas parellas, que fíxose moito máis complicado precisamente no confinamento en moitos casos, non? Así que o silencio mata e xa abonda de minutos de silencio.